E xa que la galleguidá toda lle dá moita risa que unha señora galega, podre de aldea aldeana como a min, fale de marxismo, imperialismo, sindicalismo galeguista, Marx. Podemos traer o marxismo aquí a Galicia e explicar a nosa realidade propia da terra dentro dese sistema que describiu Marx. Marx non estaría analizando as incoherencias individuais. Eu tampouco. Digo estas cousas porque me gusta molestar. El analizou como funciona o sistema. Daquela vamos arrancar. Sí. O que eu falo das 7 Ts? Sí? Que nos diría Marx? O traballo é mercancía. Daquela. Non é ETT. A persoa traballadora xa non ten unha relación directa coa empresa. Se o levásemos a proletariado puro e duro, a persoa produce un ben de consumo para unha empresa coa que non ten relación directa. Que é esta persoa traballadora? Pensemos ben, A relación laboral quedou fragmentada. Isto no contexto de Galicia lévanos cando, por exemplo, as conserveiras que levan anos usando esta externalización da contratación, lévanos a que empresas galegas nun sector que é base económica do país, que está relacionada co mar, todos os nosos quilómetros de costa, externalizan a contratación de persoas galegas por medio de multinacionais ou empresas españolas. As ETTs non producen valor directo. Extraen o valor da intermediación, que isto existe dentro do sistema capitalista. Vale? Pero, agora, a intermediación non é un produto. É a propia forza de traballo. É o tempo das persoas. Que aquí, se quixese eu, que ao mellor un día fago, ir á parte máis humanista, filosófica e así, o teu tempo, a túa vida, é a plusvalía dun tipo de empresas, as de traballo temporal. Están comerciando co teu tempo. Cando onte fan risa porque explico o da conserveira, mira, aquí, mentras non chegue outro de la galleguidá e o explique mellor, aquí telo. Empresas que comercian con persoas. A súa plusvalía xeran as persoas, pero non o producir. Senón o entrar noutra empresa. Ti, persoa, xeras plusvalía nesta empresa, por exemplo, unha conserveira, ou estar na cadea de produción. E xeras plusvalía nesta empresa que media con esta que non produce nada. Nada. É o teu traballo. É do que se val. Non sei. É digno de sacarlle aquí unha patiña e dicir, vamos falar de imperialismo. Vamos falar de persoas galegas traballando en empresas galegas de sectores moi galegos a través de multinacionais.
un concepto clave en Marx é a alienación. É dicir, ti non decides como traballas e non controlas o proceso. Ti participas dun sistema que ti non definiches. Imperialismo, ETTs. Agora, alienación dentro de Galicia, neste contexto noso particular, de pobo colonizado, ti xa non é que non decides como traballas e non controlas o proceso. É que ti non controlas nin para quen traballas. Non decides nin como accedes ao traballo. E acabas accedendo a un traballo a través dunha multinacional. Ti traballas tamén para unha multinacional, aínda que esteas nun centro de traballo dunha empresa que é galega. O sistema define as opcións e todas operan dentro do sistema. O sindicato está dentro, a empresa está dentro, a cultura mesma está dentro. Ti, individuo, tes opcións, pero todas te colocan dentro do sistema. Daquela, ti, o primeiro que temos que facer é asumir que estou dentro do sistema. Falo desde dentro do sistema. E podo mudar o sistema desde dentro. Pero estou sempre nunha tensión. Miña, por exemplo, o sindicato ten sempre unha tensión. E é que pode mudar as cousas dentro da lógica do propio sistema, sinalándoas. Medio like e crúzovos a Marx con Fanon dentro de Galicia en canto aos temas estes laborais, movimento sindical, empresas, independencia económica e todo este, porque a independencia política non é posible sen a independencia económica. E a independencia e a soberanía ten que ser cotiá, ten que existir primeiro para logo falar de independencia política. Non podemos falar de independencia política se dependemos de multinacionais, empresas españolas para acceder ata as empresas galegas, cando o movimento do funcionariado máis grande corresponde a funcionarios do Estado español, sexa, aínda que sexa este mediante as competencias transferidas. Non podemos falar de independencia política cando materialmente estamos dependendo do gran poder. Xa o digo, medio like e crúzovolo con Fanon. Que non me dades like? Ao mellor cruzo igual. Que a mí non me importa, eu falo porque me dá a gana.